Eso é, Sanidade Pública o Salnés volve sacar a súa pancarta coa vista posta na gran manifestación do vindeiro día 12 en Santiago. A plataforma convida a toda a veciñanza a que se sume a esta marcha para visibilizar na rúa de novo a defensa dunha atención primaria de calidade. Unha movilización que servirá tamén de apoio á iniciativa legislativa popular que van presentar no Parlamento Galego, tamén en defensa da atención primaria. Fais esta manifestación tamén aproveitando en apoio da iniciativa legislativa popular que presenta a Sanidade Pública de Galiza, que temos previsto presentar as sinaturas que se recolleron en todas as comarcas, pois esta semana que ven no Parlamento. A iniciativa legislativa popular conta só na comarca do Salnés con 10.000 apoios. Dende a plataforma defenden que o documento non só denuncia a precaria situación actual, senón que tamén pon solución sobre a mesa para o reforzo da atención primaria. Dámoslle as ferramentas para que o propio Parlamento poda dar un xiro e solucione unha vez empece a solucionar, porque isto vai levar tempo, porque a desfeita ven de moitos anos atrás, o pasa que cada vez a desfeita é maior, entonces damoslle as ferramentas para que se empece a dar un xiro, se empecen a dar solucións. Esas solucións, di Ribadomar, pasan pola mellora das condicións laborais do persoal sanitario. Para que non ter problema de fuga de persoal, non ter problema de sobrecarga de traballo e que haya tantas baixas no persoal, pois hai que mellorarlle as condicións laborais, hai que mellorarlle os salarios, hai que deixar que os propios profesionales, que os centros de saúde se organicen, hai que ter unha certa previsión e todo eso non se está facendo. Varios concellos do Salnés anunciaron xa que van fretar autobuses para que os seus veciños poidan acudir o vindeiro día 12 á manifestación de Santiago. Agradecer aos concellos, a maioría dos concellos da comarca que van facilitar, que apoian a manifestación e que van facilitar pois autobuses para todos aqueles que queiran acudir á manifestación poidan. Esperamos, pois mira, vai haber autobuses dende o Grove, dende Meis, Ribadumia, Cambados, Illa de Arousa e Vilagarcía. E agardan que o resto de concellos da comarca se sumen tamén e acaben ofrecendo aos seus veciños o servizo de autobús para poder manifestarse pola capital de Galicia en defensa da sanidade pública do Salnés.